A oportunidade é fantástica, non? Digo porque é unha iniciativa que aparte pon en contacto as emocións, a poesía, a música, e algo que une a todos os seres humanos son as emocións. Entón, é a oportunidade para unir a comunidades lingüísticas que estamos aí ao lado e moitas veces vivimos de costas uns dos outros. A iniciativa Paz Andrade puxo os alicerces teóricos polo menos, pero é necesario moitas máis iniciativas como estas que nos faga sentir como próximos a lingua, a cultura, a música, a poesía, que son no fondo parte do noso propio seno. Pois mira, dende o Parlamento e dende a política hai moitas cousas que se poden mover. Para empezar, o desenvolvemento xeralizado da aprendizaxe do portugués nos institutos do noso país, que é algo que non se está producindo aínda neste momento. En segundo lugar, que a RTP, que a lingua e a televisión portuguesas e tamén dos países da lusofonía cheguen con regularidade a todos os fogares de Galicia e que tamén dentro da parrilla da TVG e dos medios públicos se oferte con normalidade a lingua portuguesa dentro da programación habitual, non? E iso está aínda por facer, é dicir, estreitar lazos, en definitiva, para que a poboación galega perciba con normalidade algo que xa é normal na rúa. Eu creo que o debate sobre a normativa é un debate secundario ao feito principal e é que a xente sinta a lingua portuguesa como lingua propia e para iso é necesario ter moitas máis oportunidades de relacionarnos ca comunidade lusófona. Por iso creo que esta é unha oportunidade magnífica para atender esas pontes e a partir de aí a propia curiosidade de como se escribe esa lingua, esa variante da nosa propia raíz que estamos escoitando, que estamos sentindo por medio das vibracións musicais e sonoras da poesía é o que nos leva tamén a curiosidade pola normativa. Eu creo que a eso se chega de forma natural cando temos un contacto máis cotián do que temos agora.